Bueno, eu son Xosé Covelo Míguez, son enxeñeiro de montes, director da Asociación Forestal de Galicia. Tamén me gusta presentarme porque é a verdad, é unha das cousas que máis me enorgullezo, non? Que eu son secretario dunha comunidade de montes, vale? Entón tamén me gusta expoñelo, o sea, non son somente un teórico enxeñeiro, un técnico teórico, senón que no meu lugar onde resido, pois participo da comunidade, facendo proxectos, traballando cun equipo de xente da que estou tamén moi orgulloso, que iso é o mellor que pode haber. Eu penso, antes escuitaba unhas conversacións de que traballando con boa xente, con bons compañeiros, pois é un placer perder, ou dedicarlle, non é perda, é dedicarlle tempo a ese ben común que é o monte veciñal, eu estou totalmente de acordo. Diseñalo porque te escutei nas túas verbas e me pareceron moi acertadas, non? Hai casos en que hai discusións, que tal, que sempre hai que intentar dar apoio para levar a auga a unha canle tranquila, non? Pero cando se está traballando con boa xente, con bons veciños, é un dos maiores placeres que hai na xestión de montes veciñais. O cal se pode dar traslado tamén a unha xestión de mancomunidade, non? Cando hai boa relación entre as comunidades, non hai problemas graves de lindes, que sempre os marcos son moi protagonistas nesta parte do noroeste peninsular, non? Pois entonces se poden facer cousas bonitas e eu penso que estades dando uns pasos para empezar a facer cousas bonitas e interesantes para o voso territorio, que ao final é traballar para vos, non? Deixome de filosofía e vamos ao que viñamos. Bueno, asociacionismo forestal, non? Como dicía, son director técnico da Asociación Forestal de Galicia e até convite de Ernesto, pois vou facer unha presentación un pouco da filosofía da Asociación Forestal de Galicia, como traballamos, de onde nace, porque moitas desas cuestións que ao mellor podo transmitir son a forma de visualizar de que a unión fai a forza, basicamente, non? E que se necesitamos uns do outros para facer grandes avances. Unha pequena gota de aceite nun vaso de auga queda illada sempre. Vale, cando é unha gota, outra gota, pois vai cubrindo todo o vaso de auga, non? E colle consistencia. Vale. Obviamente o asociacionismo, está regulado e aparece mencionado en diferentes leis. A lei de montes veciñais, vale? Da posibilidade de formar as mancomunidades, vale? No artigo 15, fai mención no artigo 47. Na lei de montes veciñais, fala expresamente non de mancomunidades, pero sí de asociacionismo forestal, vale? O sea, é unha cuestión transversal no artigo 6, no artigo 116, a actuación da administración forestal, que ten e debe ter en conta para diferentes actuacións as asociacións de propietarios forestais, o sea, é unha cuestión regulada por lei. Está fomentando e está ponendo encima da mesa a legislación xa do 89 e do 2012 a necesidade de que haxa interrelacións entre agrupacións de persoas, agrupación de entidades, asociacións que representen o colectivo frente á administración forestal ou outros organismos, vale, da sociedade. Entonces, a lei o recolle expresamente a importancia do asociacionismo, non? Por que quero mencionar isto? Porque eu no meu traballo diario non é de estrallar moitas veces o típico comentario e a mí pa que me vale? Para mí sempre foi unha visión moi egocéntrica. O sea, eu son perfecto e eu fago as cousas ben, non necesito dos demais. Eso é mentira, se somos todos do rural, eu tamén veño unha parroquia e sabemos que uns polos outros estamos todos aí. Pensar que un solo vai unha burbulla é un error. E iso se traslada tamén ao eido forestal, non? Na lei de 2012, o Consello Forestal, que é un órgano de representación das diferentes entidades do sector forestal en Galicia, pois fala que tamén estarán representadas as asociacións de persoas propietarias, titulares de montes e produtores, vale, entre outros. Seguimos dándolle forza e representatividade a agruparse os propietarios particulares, a agruparse as comunidades de montes, a mancomunarse, vale? Fomentar o diálogo, a participación e a colaboración entre todas as administracións públicas e institucións, asociacións de persoas propietarias e demais agentes sociais, medioambientais, etc. O sea, a lei remarca moito esta cuestión, non? Vale.
cuestións básicas. Obviamente, no territorio temos mancomunidade, montes veciñais en mancomún, e moitas veces nun determinada concello ou nun determinada comarca, pois, en algúns casos é a iniciativa, algunhas con máis éxito e outras con menos, vai depender moito do factor humano, do dinamismo desa xente, da insistencia de que hai que estar aí, non? Tamén outro comentario que escuitaba, a mí pásame exactamente o mismo, non? O se tiña que estar co partido de baloncesto da Pequecha, e andamos nisto. Entonces, tes que renunciar a parte para facer ben común. É algo que costa moito neste momento nalgúnas persoas, porque eu sempre son optimista na lectura da realidade, non? Pero hai que renunciar a algo para facer o ben común. O tema de xuntarse un sábado pola mañán a falar destes problemas, un venres a noite tamén falábamos, ir a próxima fin de semana, como temos concertado na miña comunidade, con un grupo de voluntarios a facer unha plantación de 300 bidueiros e érbedos. Eso é tempo que hai que dedicar e crea comunidade, non? Entón, esas cuestións son fundamentales dentro da comunidade de montes, pero tamén na mancomunidade, non? Hai a posibilidade, e así o establece a lei, de agruparse a diferentes comunidades de un territorio para crear máis forza e máis sinerxias. Cada unha traballa na súa liña, pero a creación destas sinerxias é fundamental moitas veces para establecer problemas comuns. Nun sitio falan de que así temos un seguro de responsabilidade común máis económico, vale? Noutro sitio falan de que a defensa contra incendios de forma coordinada entre as diferentes comunidades vai ser moito máis efectiva, é certo. Noutros sitios, pois, se establecen plans e convenios coa administración para relevar a xestión dos parques forestais, ou ter unha cuadrilla financiada pola administración local para que entre esas comunidades se fagan determinados traballos. Bueno, pero iso lograse a partir de que hai unha unidade. Vale. O mesmo pasa cos propietarios particulares, non? Hai asociacións de propietarios locais. Vale. O seguinte paso do asociacionismo son asociacións de propietarios forestais a nivel territorial, non? A nivel comunidade, por exemplo. E as confederacións de asociación de propietarios. Vale, en ese sentido, para situarnos onde estamos a asociación forestal, nos estamos neste punto, non? Damos apoio a todos os anteriores, vale? Propietarios particulares, montes veciñais, mancomunidades e asociación de propietarios. Os nosos socios son de diferente índole, que abarcan as catro posibilidades. E nese asociacionismo, despois tamén participamos da confederación a nivel estatal de asociacións de propietarios forestais. Quero pararme un poquinho máis nesta diapositiva porque é tamén no día a día moi habitual. Que é iso dunha asociación de propietarios? Hai que explicarlo. E por encima, as asociacións de propietarios a nivel autonómico nos agrupamos a nivel estatal e tamén creamos sinergias ibéricas. Nos estamos dentro de COSE, que representa a nivel estatal, pois estamos cos propietarios, con asociacións de propietarios de Murcia, de Andalucía, os cataláns, que antes tamén comentábades, os vascos, os asturianos, e nos reunimos e temos temas en común. Vale. E COSE, a súa vez, está involucrada dentro de USE, que é outra organización de Unión de Silvicultores do sur de España. Aí tamén estamos a Asociación Forestal involucrados. Mirades como vai escalando, non? O sea, todos formamos parte dunha cadea. Isto, a importancia de crear estas redes é para defender os intereses dos propietarios, poñer en común problemáticas e buscar solucións a problemáticas que temos en común todos, e tamén ter unha posición de respeto, sobre todo, ante as administracións ou ante outros asentes do sector forestal, vale? Do sector forestal e do monte, que se me gusta dicir sempre, aquí en Galicia se fala máis de monte, non? Unha imaxe para facernos unha idea para a foto de partida, non? En Galicia temos esta distribución da propiedade, non? A diferencia de outras partes da península. A nosa distribución da propiedade é moi similar a do norte de Portugal, algo parecida a de Asturias, pero a partir de aí xa é outro mundo. No resto da península, digamos, maioritariamente hai montes públicos, vale? Públicos ou de concellos ou da administración.
non hai tantos montes privados como hai en Galicia, non? Nos temos 450.000 bueno, número de propietarios, quero dicir, porque os comuneiros, quero dicir, aquí son 3.000 montes que poden supoñer 450.000 propietarios vinculados son ás comunidades de montes, vale? 3.000 e pico montes veciñais, 450.000 número de propietarios, 238 montes públicos, con esta distribución de superficie, vale? Os montes veciñais andamos sobre 660.000 hectáreas e 1.300.000 de montes particulares, vale? Iso é diferente, moi parecido ao norte de Portugal. Nós tamén temos relacións nese intercambio de sinerxias con Forestis, que é a principal organización de propietarios de Portugal, por intercambiar e por colaborar nesas cuestións que temos en común. Vale. Vou incidir en toda a miña charla no tema de establecer relacións uns con outros, non? En diferentes niveis. Asociación Forestal, bueno, pois é unha asociación sen ánimo de lucro, creada no 1986, vai facer o próximo ano 40 anos de existencia, debemos ser das primeiras que se crearon en Galicia, hai varias asociacións de propietarios, vale? Nós somos unha delas, bueno, ahora mismo estamos con 262 comunidades socias, sobre 747 propietarios, bueno, entre a superficie de un e outros podemos andar nestas cifras, vale? Aí temos a imaxe dunha das asambleas nas que se celebran anualmente. Este ano temos a asamblea o 26 de abril aí en Mos, queda cerquiña, e vamos xogando para ser sustos con nosos socios, pois un ano faise no sur de Galicia e outro ano faise no norte, non? Bueno, pois aí temos unha das últimas asambleas. A nosa funcionalidade, os nosos fins son defender os intereses dos seus asociados, das preocupacións dos propietarios, tanto particulares como comunidade de montes, representarlos ante administracións públicas, a industria forestal e todo tipo de entidades relacionadas co sector forestal, incluída bueno, pues, as empresas madeireiras, as empresas que podan ter interese, estar un pouquiño aí tamén como barreira para que non haxa para que o propietario este o mellor defendido e en mellores condicións, a veces contra certos lobbies que teñen un importante peso e que non se chegue a unha situación de avasallarse, non? Nos entendemos. Incidir moito no tema da silvicultura, a xestión sostible dos montes, mellorar a xestión deses montes para evitar sobre todo os grandes problemas, non? Como pode ser o tema dos incendios. Vou ser moi recurrente porque para min é o primer problema no sur de Galicia en canto perda de biodiversidade, pérdida de recurso e danos a personas, entre outras cuestións, vale? Despois van falar aquí os compañeros dese tema, que é xusto que se fale porque ten moita importancia de recordar de que estamos nunha zona xeográfica que ten o que ten, que se caracteriza por lo que se caracteriza e que hai que estar pensando os 365 días do ano, non solamente os meses do verán, que temos que estar preparados para un problema que nos vai chegar. É tan sinxelo como que todos temos un paraugas, déjame a comparación, un paraugas na casa, porque estamos en Galicia e sabemos que saímos e además na porta, na dereita, casi sempre, a veces no paragueira a esquerda, pero na miña casa é a dereita, porque sabes que en calquer momento sales e tens que abrir o paraguas, tens que estar preparado. No tema dos incendios é o mismo, tens que estar preparado, non esperar a que veña o incendio, a ver onde me deixei o paraguas, a ver que fixen eu para proteger o meu monte. E, obviamente, contribuir a aumentar a rentabilidade naquelas zonas productivas ou a calidade dos recursos forestais e naquelas zonas protectoras ou con unhas características non productivas, pois manter ese recurso protector, vale? Bueno, como virades, hai unha xunta directiva, Antonio Rigueiro, que vai estar no próximo día na presentación noutra charla, non? É o presidente actual, vale? E temos aí diferente representación, tanto de montes particulares como de montes veciñais. Poño esta imaxe para que sabes que temos unha organización cunha xunta directiva sen ánimo de lucro que se elixe todos os anos e que está aí tamén dando o seu tempo. Eu, como técnico e como director, entro na parte, son técnico contratado polos propietarios para facer o que as encomendas que a xunta directiva nos dispón. Somos unha asociación un pouco peculiar, porque despois de casi 40 anos de historia, pues,
foi evolucionando a ter por unha parte a parte asociacionismo puro, non? Con os seus debates, coas súas relacións institucionais e coa súa representación do propietario, a ter paralelamente un equipo técnico. Vale, o equipo técnico sale da necesidade xa do anos 80 e 90, observouse a necesidade de que hai que ter personal, os propietarios tiñan que ter disponibilidade de personal especializado na súa necesidade. A non ser moi habitual que por exemplo, a xente nos diga, bueno, levades servicio contable? Sí, levamos servicio contable específico de Comunidade de Montes. Por qué? A veces atopan con problemas de que unha contabilidade, un servicio contable xeral, que tanto che fai a unha pequena empresa como un tal ou un autónomo, non ten toda a legislación asumida respecto a montes veciñais. Entón temos que especializarnos. Esa é a cuestión. Daí, bueno, pues temos 14 mulleres e 11 homes distribuídos por toda Galicia. Estas son as sedes. Estamos no Centro Cultural de Sinzo en Pontareas, na Rúa do Vilar en Santiago, vale, e bueno, ahora mismo estamos empezando a traballar aí no Centro Cultural Santa María de Sebe en Pontevedra, moi cerquiña, nun centro tamén rural, con tres técnicos, dous técnicos e unha técnica, vale. Como vedes, nos gusta estar cerca de os nosos socios, entonces intentamos que as nosas oficinas, na medida posible, estén cerca do territorio rural. Non temos socios na cidade, temos socios no rural, nas parroquias, básicamente. O que decíamos antes, a Asociación Forestal, no tema de representación institucional, que intenta representar os seus asociados particulares, Comunidade de Montes, pois participamos en moitos foros, vale? Esas cuotas de socios que pagan aos propietarios o ano se dedican en parte a estas labores, vale? Padrado da Fundación Arume, vale? Donde se está traballando polo tema do piñeiro, dos problemas que ten o piñeiro, de poñer en valor o piñeiro e a madeira, como tedes aquí nesta construción, madeira de piñeiro na construción, para valorizar un recurso que estamos producindo os propietarios e aplicalo na construción, por exemplo, ou na melloría e na sustitución, en parte, de outros produtos que existen, como poden ser os aceros ou os cementos, non? Poden convivir, pero o noso deber é defender o que nós estamos cultivando no monte, vale? O Consello Forestal de Galicia, un órgano da Xunta de Galicia que recolle a todas as entidades do sector, e entonces nós participamos tamén como asociación forestal, aí se debate sobre a lei de montes, de veciñais, lei de incendios, que estarán agora para sair, cuestión de sanidade forestal, bueno, e nós intentamos dar a visión e a perspectiva das problemáticas dos nosos socios que ten, vale? O outro día nos reunimos coa conselleira, por exemplo, para transmitir a aqueles propietarios que teñen pinos radiata, sobre todo no norte de Galicia, no oeste, no leste, o problema que teñen coa banda vermella o radiata, non? Que é un problema que está arrasando bastantes hectáreas de piñeiro radiata. A Mesa da Madeira, bueno, outro foro tamén promovido pola administración. Participamos dos sistemas de certificación, tanto de PEF España e ECSF España, que son entidades de certificación sostible, non? E participamos dos seus debates. O Comité de Seguimento do PDR, onde venen os fondos europeos e se reparten en líneas estratégicas, tamén participamos, intentando que a línea estratégica ou os fondos repercutidos nas líneas que se van a aplicar aos montes, pois esa o maior ou estén o mellor enfocadas posible. Vale. Participamos entón, como dixemos antes, a Asociación de Propietarios, que aquí, bueno, saberades que hai outros suborganismos, comités, este é un pouco o organigrama, no? Da Asociación Forestal e toda a representación, todo o que se está movendo, diferentes leis, temas de melloras en ética, axudas a montes, temas de reforma da fiscalidade. Estamos agora con un tema presentado xunto con Greenpeace no Ministerio de Transición Ecolóxica para mellorar a fiscalidade dos propietarios, né? Aí sobre todo propietarios forestais particulares, porque os casos impositivos son tan elevados que o que fan é disuadir de que gestione o monte en vez de animar, non? É unha cuestión importante, sobre todo naquelas zonas onde hai máis abandono do territorio.
Outra dos nosos brazos é a formación. Cando te unes e cando cuestións como se pode estar aquí porque existe unha asociación que a mí me vamos a decirlo así, me paga unha nómina e busca recursos para que ter técnicos que podan ir a facer unha formación aos sitios onde sexa necesario, vale? Pa semana, se non chove, pero é a próxima o venres pola tarde, pois unha formación de poda de frondosas, sobre todo de castiñeiro pa froito, vale? Entonces estamos sobre o territorio coas demandas dos nosos socios facendo pequenas formacións ao longo do territorio. Este é unha imaxe dunha formación de castiñeiro por un experto que además o trouxemos da zona do Surés, da zona Surés, Ourense, bueno, da zona onde é máis da Veiga, máis do leste de Ourense, non? Que ten moita experiencia na poda de froito de castiñeiro. Bueno, formación e divulgación, debates, facemos xestión dos montes dos asociados, asistencia laboral, administrativa e fiscal específica de montes veciñais, vale? Temas de comercialización de madeira, consultoría forestal, proxecto de ordenación. Abarcamos todo o que poida necesitar o propietario forestal, excepto o traballo propiamente de unha empresa de traballo silvícola ou tal, porque pensamos que hai suficientes, non hai carencia de empresas. Ainda que cada vez no tema de traballos manual empeza a haber un problema importante, eso hai que dicilo. Pero consideramos de que podendo establecendo relacións cos asentes do territorio, o ideal é que as empresas de traballo se vayan asentando e se san comarcais, non? Hai que potenciar o traballo tamén que hai no territorio. A posibilidade de crear, xenerar empresas no territorio. Temos grupos de certificación, participamos en proxectos internacionais de I+D, porque pensamos que o I+D, o que se este facendo, ten que ir en consonancia coa necesidade dos propietarios. Volvemos ao que comentaba ao inicio. E traballamos tamén cuestións de absorción de carbono, non? Bueno, aquí temos unhas saídas, bueno, pois aquí foi unha viaxe ás Landas e alguna zona de Francia, tamén a Extremadura, no seu día. Bueno, vamos facendo viaxes cos propietarios, a veces, formacións diversas, unha charla sobre plantación de frondosas, vale? Creamos unha rede de 3 montes demostrativos, que son 3 montes de socios onde intentamos facer e conseguimos unha financiación, non é extensible a todos, pero podemos centrar estes 3 montes, un en Boqueixón, outro en Culleredo e outro en Mondariz, non? De tal maneira que temos 3 zonas onde poder facer formación, explicar cuestións relacionadas coa silvicultura, do piñeiro, das frondosas, as melloras das masas, sobre todo cando veñen relacionados tras incendios que non se soen traballar, no caso do eucalipto, por exemplo, cuestións de hábitats, non? Aquí temos zonas puntuales de zonas de reserva con presencia de morcegos, neste caso, con unhas charcas instaladas, bueno, desenvolver aquí convenios ou labores de colaboración con entidades de custodia do territorio. Bueno, estamos facendo diferentes cuestións tamén para abrir o enfoque de que o monte non solamente é producir, senón que hai outras cuestións que hai que ter en conta, non? Para nós eso tamén é importante. Publicacións diversas que vamos sacando en función das necesidades e as demandas dos nosos socios, e unha revista anual onde se falan, teñen a voz a propiedade forestal e se explica e se expoñen diferentes traballos que se van publicando ou nos que vamos participando os que teñen interés para o propietario. Temos unha página web con moita información, con manuales, guías, e como unha cuestión tamén diferencial respecto mellor a outras asociacións, que xa no ano 2002, aquel tema que vos decía que era necesario ter un grupo técnico, creamos unha pequeniña empresa, o sea, é unha empresa que é propiedade dunha asociación, vale? É unha cuestión particular, non? De tal maneira que nos permite acceder ou nos permite prestar servicios que como asociación non éramos capaces, vale? Bueno, tamén a legislación actualmente do 2002 variou e ora é máis fácil de que unha asociación preste os mesmos servicios, pero foi creada e entonces nos dá xogo a ter parte do equipo técnico baixo paraguas de SEGA, non? Que se chama a empresa. O grupo de certificación está baixo SEGA, vale? Xestión de montes, vale, non vou resumir, pero aquí tedes todo tipo de traballos que podemos facer os montes. Me gusta poner estas imágenes porque
Ainda o venres non, o xoves estivo reunido cunha nova comunidade e sempre que me reúno cunha nova comunidade sempre teño que repetir dúas cuestións. E a máis, cada vez, afortunadamente, a xente se dá conta de que é moi necesario. Primeiro, hai que definir nas comunidades de montes o mellor posible o perímetro e a propiedade. Facer a revisión do esbozo, modificar en catastro e se eres capaz, co paso do tempo, pero sin, como digo eu, sin pausa, sempre para adiante, registralo no registro da propiedade, que é o máis difícil que hai, chegar a ese punto, pero é fundamental, porque é a maneira de deixar aos nosos futuros a seguinte directiva solucionado o tema dos lindes, ou o tema de que o meu monte chega aquí ou alá, e se o temos cartografiado, non ter que a ver se me ven a persona máis bella, porque a persona máis bella non vai estar sempre aí. Con a aplicación nun móvil hoxe en día podes chegar a onde é o límite correcto. Existen moitos montes onde isto non o teñen moi evolucionado ou nada evolucionado, a pesar que levamos máis de 30 e pico anos de lei de montes veciñais e xestionando os nosos montes veciñais, vale? Plans de corta, servicio laboral, bueno, hai bastantes traballos, vale? Temas administrativos, é importante levar todo o tema da administración do monte ben ordenado, tamén falaba de antes de digitalizalo e tal, casi podía dar ti a charla que estou ben buena. Tema de asesoramento en plantacións, outro día ainda, tamén fago así un inciso, mandei unha mensaxe, recibiríades, porque estamos observando a veces cousas que son sangrantes, non? Tiven que mandar unha mensaxe en plan con unha imaxe do castiñeiro e unha recomendación básica do castiñeiro. Entonces, non sei se é por descoñecemento, por ter máis corazón que cabeza ou por deixarse levar por a subvención que che dá máis carto no castiñeiro e lle interesa a empresa X, que se plante castiñeiro en calquer sitio. Teño mirado pedras e encima se plantan os castiñeiros como se fosen a medrar. Non, porque por moito corazón que teñan non van a medrar. Hai que seleccionar, se vamos a intervir na natureza hai que seleccionar. E o castiñeiro é moi caro e é peor un fracaso que é o peor que hai para a hora de difundir unha actuación, porque gastas 3.000, 4.000 euros e fracasa, é o peor que hai. Oye, se queres poñer unha especie de frondosa nun sitio de unha calidade inferior, hai especies que son máis frugales, máis resistentes. O bidueiro é unha especie moi pioneira que axuda a avanzar, pero non te metes o castiñeiro onde non hai profundidade, en exposición sur, non, ten que ir a exposición norte, zonas frescas, cunhas características, non? Xa digo que nese tipo de actuacións un fracaso é o peor que pode haber. Entón mandamos unha circular en plan de dicir, mira, ahora que estades a plantar non plantedes nestas características, buscar outra especie, pero non vos encerredes a plantar en riba das pedras os castiñeiros, porque necesitan unhas características. Solos profundos, ricos en materia orgánica, exposición norte e oeste sobre todo, non soportan nada ben a insolación, constante, quero dicir, e son mínimamente ben drenados, non? Senón que tes un fracaso. Bueno, aquí temos unhas imágenes, coordinando coa propiedade a xestión do monte, o proxecto de ordenación, outros usos, unha plantación de castiñeiro micorrizada, e ali uns traballos de rareos que son fundamentales nos piñeiros, non? Tamén participamos e facemos observamento, facemos valoración no tema do mercado da madeira. Recopilamos os datos do mercado, de diferentes factores, enquisas, consultas, os precios das ventas que fan os nosos socios e facemos unha tabla que informamos periódicamente dos precios. O rango de precios medios dos diferentes produtos forestais, principalmente madeira, e empezamos hai pouco tamén a intentar recoller e sacamos na revista precios de outros produtos como pode ser os froitos, noces, castaña, mel, creo que tamén. Bueno, para que os socios poden ter un valor, unha referencia para saber a onde poden chegar e onde se poden mover e, sobre todo, non ser enganados, non? Unha cuestión interesante é cando facemos posas agrupadas. Volvemos ao tema da agrupación. Pois é moi interesante, o mellor, facer 4 ou 5 valoracións, porque hai 4 ou 5 comunidades que queren vender e de forma conxunta, nunha mesma xornada, se fai unha posa agrupada. A comunidade non lle supón nada diferente, pero sí que é unha forma de que haxa máis interés a hora de facer a posa e que teñan máis interés dos maderistas e os maderistas vayan, como dicimos nós, a mellorar o precio. Vale, xa. Esa é outra cuestión. A venta agrupada ou conxunta de madeira, nese caso, ou de outros produtos, crea forza e crea unha sinerxia positiva.
Esta é unha tabla das que publicamos aos nosos socios, vale? De precios e de cotización. E aquí un poquinho, bueno, esa outra pata que temos que participamos en proxectos do SUDOE, Interreg, Fundación Biodiversidade, bueno, diferentes proxectos que participamos como asentes do territorio, tratando temas que lle poden interesar e que vemos que son demandas do propietario. Ahora mismo, por exemplo, eu personalmente estou traballando nun proxecto coa Mancomunidade de Vigo sobre servicios ecosistémicos, o sea, carbono, hídrico, outro servicio máis alá da madeira, vale? Por qué? Porque iso vai ser parte de buscar alternativas ao monte que cada vez son máis valoradas, vale? E que se pode supoñer un ingreso, pero non polo ingreso en sí, sino polo ingreso para reinvertir no monte e cuidar e mellorar o monte, vale? Outro proxecto, estamos con a Universidade de Santiago, por exemplo, no tema de silvopastoralismo, non? De quemas controladas para fomentar debaixo do arbolado produción de pastos para o gando e equilibrar a asistencia de gando en montes arbolados. Bueno, estamos traballando tamén nesas cuestións. Agrupación. Bueno, pues outra cuestión que temos como grupo é un grupo de certificación PEF e FSC. A certificación non vou explicar aquí, eso levaría unhas horas, son acreditar de que un monte se fai unha xestión forestal sostible, que se pode facer sin ter acreditación, pero é a maneira de visualizalo ante a sociedade, ante os maderistas, por exemplo, ou ante o sector, de que estás cumplindo os criterios estándares internacionais de sostenibilidade. Os dous principais sistemas son PEF e FSC, e seguro que a maioría das comunidades que estades aquí tedes un monte certificados e tedes instrumento de ordenación, e o que busca é a diversificación de producións e unha xestión sostible do monte. Vale, nós temos creado un grupo xa dende o ano 2010-11, un par de grupos, un FSC e outro en PEF, polo cal en PEF temos xa inscritas 46.000 hectáreas con 19.700 montes e 8.000 sestores, vale? Isto é outra fórmula de agrupación. Desta maneira economizamos. Antes de 2010 nos atopamos que se unha persona ou un propietario quería certificar, era individual e claro, cada auditoría, desta maneira fixemos dentro da asociación unha agrupación que todos aqueles socios, e este témolo aberto a non socios tamén, poden entrar no grupo e se economiza o tema da certificación. Se economiza, pero nós seguimos con unha ronda de seguimento, de auditorías, de controles diversos. Vale. Isto para o grupo PEF e está supervisado por a ENOR, vale? Que é a entidade independente que nos controla. E depois en FSC temos controlado por STS Global Service, que é unha empresa americana, pero bueno, teñen aquí uns técnicos en Galicia, 40.000 hectáreas, 16.000 montes e 7.497 sestores. Tamén dende 2010-11, no, este xa foi 12-13, pero bueno, está aí, levamos a tempo traballando con eles, co grupo de certificación. Dentro do grupo de certificación xa temos certificados un dos montes en servicios ecosistémicos de biodiversidade e de carbono tamén, vale? E ahora mismo vai esa información, esa experiencia que tivemos de certificar montes en ecosistémicos, ahora me vale para ampliar e poder certificar máis montes e, sobre todo, eses montes que se queren certificar están buscando que se recoñeza ese valores adicionais que teñen, non? Se recoñeza e que as entidades ou as administracións ou que as sociedades esteamos dispostos a poñer o euro verde para que os nosos montes sigan mantendo o servicio que está ofrecendo, non? Tamén temos un pequeno grupo de cadena de custodia, que son pequenas empresas de traballo, rematantes e tal, de dúas empresas, que tamén están controladas con FSC e PEF para que realicen os servicios nos montes de moitos dos propietarios de forma sostible e correcta, vale? Outra cuestión que, bueno, aquí xa sei que tirestedes moito, traballastes moito no tema do carbono e non vos vou contar nada novo, non? Pero xa dende o seu momento, dende a agrupación forestal, tamén plantexamos a xestión conxunta e a agrupación de proxectos para a venta agrupada de absorcións de carbono, non? Mediante o programa Galicia Resenera, foi como lle chamamos. Vale, non vou explicar todo, tamén levaríame bastante tempo, pero bueno, sabedes que se poden inscribir no Ministerio
zonas que se restauren, vivamente incendiadas, ¿no? Que se restauren, ou zonas rasas que se planten e se cree unha nova masa arbolada que absorbe carbono, vale? Resumindo moito. Esta é a imaxe típica do Ministerio. Entonces, nós, no seu día, nos lanzamos a traballar a aqueles socios todos inscribir no Ministerio eses proxectos. Vale, entón temos proxectos escritos, sabe, no ano 2014, o ano, bueno, 2024, collín a diapositiva do ano de 2023. Este ano tamén temos outro lote de proxecto de asociación, o sea, de montes, que lle fixemos a gestión de escribilos ao seu nome o proxecto de asociación no Ministerio, e, por outro lado, a Unión fai a forza, o que facemos como asociación é intentar buscar posibles compradores dese carbono. E nós todo o carbono que se vai escribindo vai se vendendo, vale? Este é un mapa ao ano 2023, non? Da distribución de proxectos por toda Galicia. Xa mirades que temos moita vinculación co sur de... onde temos as oficinas moitas veces, non? Ao sur de Pontevedra, centro-sur, zona de Santiago, que aparte das dúas oficinas que decía, ahora as tres, temos xente en Lugo, temos unha técnica en Lugo, un técnico en Prión e outro técnico en Ferrol. Temos, o sea, xente distribuída polo territorio, vale? Neste programa que chamamos Galicia Rexenera hasta 2023, 31 de decembro de 2023, bueno, pues estes son os números de proxectos, de superficie restaurada ou inscrita, 2.900 hectáreas, toneladas compensadas hasta o momento, 100.000, e ingresos que se repartiron entre os propietarios de máis de 2 millóns de euros, vale? Entonces, se ti tes 5 hectáreas, pues, e absorbe X, pues, é unha regla de 3. Entón, cada propietario, pero o que nos permitiu facer a agrupación de proxectos de asociación é que podemos mellorar o precio a hora de vender e podemos captar clientes que necesiten grandes cantidades de carbono, non? Entonces, esa é a gran forza. Como dicía, a unión pues, permite chegar a onde de forma individual non eres capaz, vale? A modo de exemplo, xa digo, a data de 2023. Estes son unha colección de empresas diversas que xa compraron algunhas toneladas de carbono respecto aos proxectos que temos escrito no Ministerio. Vale, xa mirades que tocamos por todos os lados. Empresas de todo, servicios de alimentación e outros, banca de inversión, enerxía, textil, construcción, transporte, sector público. Véndeselle a todos os que demanden e acepten o precio. Hai empresas que chaman e dicen, non, ese me parece moi caro. Bueno, pois a outro. Esa é a forza que podemos ter, non? Outro tema de agrupación. Non me quero pasar, vou mirar a... xa me pasei. Vamos rematando. Outro tema de agrupación é o que se estableceu na Lei de Recuperación de Terras Agrarias, que é a fomentar, bueno, por un lado están as aldeas modelos, os polígonos agroforestales, que é unha cuestión da administración, pero nós, como particulares ou como propietarios privados, comunidade de montes e particulares, pois temos a capacidade de traballar nas agrupación de xestión forestal conxunta. Unha agrupación de xestión forestal conxunta, resumindo, basicamente é agrupar todas esas parcelas do catastro. Este é unha imaxe do catastro, en verde piñeiro, en marrón frondosas, e en azul unhas manchiñas de eucalipto, non? Isto é no Concello de Piñor, e un dos nosos socios que daquela zona animouse a mobilizar os seus veciños, propietarios, para empezar a mover ese territorio. Estamos nas fases, bueno, aquí estamos nunha fase bastante avanzada, pero dá moito traballo, pero o que facemos é, a partir destas tenzas pequenas, creamos unha unidade grande, que se pode xestionar, que podes contratar unha empresa a uns precios razonables, que non tes que andar mirando se me metín co trator na leira do lado ou non, porque xa miradedes nestas leiras, así, ou estas que é o colmo, como eres capaz de saltar dunha leira a outra sin pasar por ou de entrar na túa leira sin pasar por encima da do outro. A agrupación é unha solución. En zonas de abandono, vale? Sobre todo. A ver, nós onde haxa xente traballando, pois, traballando o seu monte, pois, pero hai moito territorio abandonado que hai que meterlle man, non? Estas son as ideas. Non se requiere unha superficie mínima, hai que delimitar claro cal é o perímetro. Nós intentamos buscar como mínimo, ainda que non se requiere unha superficie mínima, 3 hectáreas, porque senón non faz nada en Coto Redondo, vale? Con unha cesión á agrupación desa superficie para a súa gestión, vale? E aqueles que non entren, bueno, pois
están como obligados por lei a non entro, non quero saber nada, pero tens que gestionar porque os demais van a empezar a xestionar, que é algo que tamén moitas veces se dice. Eu xestiono, pasa moitas veces no monte vecinal, xestiono o monte, pero teño todo un halo de propietarios, polo menos en Pontevedra. Noutra zona do territorio mellor é ao revés, pero aquí pasa isto. Que teño unhas bombas aí, unhas bombas de peligro, unhas zonas perigosas, vale? Respecto ás comunidades de montes, que é o que aquí nos incumbe, non? Tamén poden entrar dentro da agrupación. Nós estamos promovendo casos en que unha comunidade de montes rodeada de propietarios que hai un alto risco de incendio, de abandono ou mesmamente enclavados dentro do monte, que entre unha parte da comunidade, do territorio da comunidade, para dinamizar, formar unha unidade amplia para dinamizar o particular como cabeza tractora da comunidade de montes, vale? Que pasa? Tamén hai unha cuestión que outro día comentaba unha comunidade de Arbo, é unha comunidade que ten menos de 100 hectáreas, bueno, media pequena, non? Mais ben pequena. Claro, se vai a lei as subvencións de incendios, se atopa que non ten superficie suficiente e tal. Que pasa? Si se constituye como agrupación con propietarios, tamén vai ter a posibilidade de que a superficie mínima exixida para esa línea de axudas é menor, polo cal podes acceder como comunidade a unha serie de líneas de axudas que antes non era fácil acceder por as túas características territoriais e, de paso, solucionas un problema, ou vas no camiño e solucionas un problema por todas esas parcelas que están abandonadas ou que non teñen xestión. Este é un exemplo, por exemplo, non? Que estamos traballando en Mondariz. Toda esta parcela grande, digamos que prácticamente toda é monte veciñal, e depois temos todo este halo de particulares por todos os lados, vale? Entonces, a mellor aquí non se dá entrado moito, pero toda esta franxa daqui sería susceptible de formar unha agrupación combinada. Por qué? Porque hai outro problema maiores, que está mal catastrado e dentro desta superficie tamén hai parcelas privadas que hai que localizar, identificar e chegar a esclarecer eses límites, esa revisión de esbozo, eso que falaba ao principio que é fundamental. Entonces, se a xente se anima, porque temos que ter o visto bo da xente que quera participar, que esa é a primeira fase máis complicada, non? Entendelo, mirar que non é un engaño, que o que se busque o ben común, non? É a solución, por un lado, de xestionar algo que non se dá xestionado, eliminar un problema. Este é un problema. Por que un problema? Porque isto ardeu no 2006, ardeu no 2017, e como hai un problema de propiedade, de mezcla, nunca se dá xestionado. Pois xestionar porque aquí me entra para o povo que está aquí. Entonces, a xente lle interesaría ter esa zona de protección contra incendios habituales, vale? E por outro lado, dentro desa referencia catastral que aparece a nome da comunidade, perdón, e que realmente propiedades particulares, empezar a traballar, levantamento de marcos e de muros e arreglar no catastro. Pero ahora mismo non podes entrar ali para arreglar nada, porque é unha selva. Para iso primeiro hai que unirse, decidir que vamos a ir nese camiño e solucionar os dous problemas. Si chegamos ao bo porto, claro, E pouco máis. Simplemente, pola miña parte, pois, como mirades en toda a presentación, pois insistir na idea de que a unión fai a forza, non? Obviamente, paso a paso, moita xente, moitos organismos, unha mancomunidade de montes, pois, sempre que sexa de forma decidida, como dixo eu, hai que perder horas do teu tempo, porque as cousas non che veñen dadas. Hai que contar con profesionais. Eu, obviamente, teño que defender iso, eu teño as dúas partes, son profesionais e sou voluntario que o próximo día me dedico as horas a ir a plantar érbedos, vale? Pero non das feito todo con unha parte nin con outra, ten que haber unha combinación, vontade e pois unha cuestión que observo moito nas comunidades, e a mí me gusta recordalo, ainda que poda parecer así un pouco hasta tasante demais, non? Cortante, digamos. As comunidades e as xuntas directivas teñen que decidir. Eu teño casos, he escuitado de que eu estou, pero non sei se o que podo facer, non sei, a ver se o próximo ano, o ano que ven, e a canción, non? Como era? Bueno, pois non pode ser iso. A xunta directiva ten que decidir sobre o seu territorio. A veces nos atopamos que hai xuntas directivas de comunidades que se preocupan máis da xestión bancaria que da xestión do territorio. Eu teño 100.000 euros, pero no territorio non, porque senón non podo gastar os cartos. Oye, para tú no territorio hai que invertir.
E cando hai movimento de cartos, o digo por experiencia propia na miña propia comunidade, o teño claro, cando hai movimento xenera. Hai movimento, pois a madeira crece antes. Hai movimento, consigues, gastaches aquí, pero conseguiches outra axuda porque xa creaches a oportunidade para acceder a outra axuda. Arreglaches unha zona demacrada ou con problemas, abandono, e resulta que podes inscribir despois de 2 anos no proxecto de absorción. Se estás quieto, o mundo pasa por encima túa. Entonces o importante a veces tampouco é que tamén que é fundamental estar o sábado ali a mañán, e eu o fago. Si non é decidir. As comunidades hai que decidir e non ter medo. Obviamente ben asesoradas, como dicía Ernesto. E nada máis que decir.